Este é o distintivo que identifica o máis dun centenar de tendas de lugo que participan este ano na campaña Merca na Rúa, que incentiva as compras no comercio local durante o Nadal. A vindeiro martes día 12, as persoas que adquiran algo nalgúns destes establecementos participarán no sorteo único dun premio de 3.000 euros que terá lugar ese mesmo día ás 19.30 horas o día 12 de diciembre, durante todo o día, vamos a instalar unha carpa aquí diante, na plaza da de San Marcos, donde a xente podrá canjear todos esos tiques que ten comprendidos en estas fechas por unhos boletos para participar no sorteo. A persoa agraciada terá que gastar os 3.000 euros en polo menos oito tendas cun cu mínimo, de 100 euros en cada unha. A Deputación impulsa Mercana rúa xunto á Federación Galega de Comercio, dentro dunha campaña máis ampla dirixida ao comercio de proximidade de toda a provincia, a que destina 50.000 euros. Que é unha campaña que ten bases sólidas e que xa sentou un precedente importante e que pues, vai a ter o seu culmen con este sorteo de 3.000 euros na, na cidade de Lugo. Eu estou moi contento de haber acadado ese objetivo por o que levamos matizando e pelexando todos estes anos que é chegar ao seu público objetivo, que é chegar ao pequeno comercio e facelo con garantías. Pablo Rivera agradeceu o Concello e o Comercio da Capital a súa implicación. Uno de los pilares fundamentales de nuestra economía es el comercio, que da empleo a muchísima gente en Lugo y por lo tanto en estas fechas tan especiales de Navidad, donde la facturación aumenta y es un, un revulsivo económico para el pequeño comercio, evidentemente tenemos que estar apoyando estas iniciativas. Mercana Rúa, además de polos comerciantes, está a tener una excelente acogida por los consumidores.